O Goberno provincial levará ao vindeiro pleno unha moción para reclamar a constitución dunha autoridade portuaria para Lugo. Para plantearlle ao Goberno central, plantear ao Goberno de España, o Goberno que salga do 10 de novembro, con plenas competencias, pois que ese Goberno promova a creación dunha autoridade portuaria da provincia de Lugo. O presidente da Deputación recibiu hoxe no Pazo de San Marcos o secretario xeral da CEL e o presidente da Federación de Asociacións Veciñais para abordar esta demanda histórica. Non é lóxico que o principal porto que temos na provincia, o porto de San Cibrao, pois este neste momento gobernado e dirixido desde outra provincia, como é a provincia da Coruña, a través do porto de Ferrol. Tome Roca defende que os fondos que se recaden no porto de San Cibrao se xestionen dende a provincia. Esa reclamación, ademais, ahora mismo, eu creo que ten moito máis sentido porque estamos a pasar momentos delicados na provincia de Lugo, en temas industriales, como o tema de Alcoa, por lo tanto a Mariña lle vería moi ben pois que se crease esta autoridade portuaria. Empresarios e veciños avalan a iniciativa. El reconocimiento, el apoyo claro a una iniciativa que lleva mucho tiempo, que es histórica y que Lugo depende su futuro, aparte de su reclamación histórica, depende su futuro, el futuro de esa instalación portuaria, de que nosotros podamos gestionarla, generar nuevos tráficos, captar nuevos tráficos y no simplemente que se gaste el dinero de las tasas que se recaudan en este puerto de forma minoritaria en estas instalaciones arreglando unas balizas de forma permanente. Estou convencido de que con apoios como o do presidente da Diputación vamos a conseguilo, seguro. Lugo foi declarada provincia marítima no 2002, paso previo para crear a autoridade portuaria independente.